No pasado, a accesibilidade era moi limitada. Os nenos e nenas que tiñan movilidade reducida non podían xogar no parque cos seus amigos e amigas. As persoas xordas non podían facer algo tan sinxelo como comprar, porque non as entendían. Os ascensores non estaban preparados para as persoas invidentes. Pero todo pode cambiar. Todas as persoas poderán comunicarse en lingua de signos. O braille utilizarás en todos os sitios. As barreiras arquitectónicas desaparecen. A educación en inclusión é a solución.